O Concello de Cambados celebra cada ano o Premio Ramón Cabanillas nas datas próximas ao seu nacemento, o 3 de xuño. Este ano, dado que o premiado non pode asistir ata xullo, modifícase a data do certame e no seu lugar estrearán o espectáculo Un verso, un cantar. E que realmente quixemos deixalo próximo a esa data do nacemento de Cabanillas, que sabedes que desde hai uns anos pasamos o Premio Ramón Cabanillas a esa data, entonces sempre queremos facer algo, pero por circunstancias excepcionais, o premiado deste ano non está en Cambados ata final de xullo, co cal trasladaremos o que sería ese acto máis oficial a esa data, non? Un verso, un cantar é un espectáculo da compañía Queiman e Pousa que combina poesía e canción en homenaxe aos emigrantes dos anos 50. O evento terá lugar no Auditorio de Cambados o venres 31 a partir das 8:30. É un espectáculo que combina poesía e feita canción con autores como Ramón Cabanillas, Rosalía de Castro, Curros Enríquez, e ten unha estética ambientada así nos anos 50, máis ou menos, que foi así como unha emigración que iba, bueno, cara a Argentina, cara a Uruguai. Entón, é como os personaxes cantanlle a Galicia dende Bos Aires. O autor homenaxeado este ano é o xaponés Takekazu Asaka, que tras visitar Galicia comezou a traducir ao xaponés obras en galego de escritores como Rosalía de Castro e Ramón Cabanillas. E é un profesor da universidade, como vos digo, de Tokio, que por casualidade coñeceu a través do semanario Nosa Terra, coñeceu Galicia, coñeceu galego, e despois se interesou continuamente por Galicia, é un apasionado da Galicia, da nosa cultura, e con eso, pois o que fixo foi intentar facer traducións de escritores galegos como Rosalía, e fixo unha escolma tamén traducida ao xaponés de Ramón Cabanillas. O Premio Ramón Cabanillas trasládase a xullo, que é cando pode asistir Takekazu Asaka. O escritor xaponés presentará a súa traducción do libro A rosa de 100 follas do escritor cambadés.